Un estudo do Observatorio PO2 acaba de confirmar a boa calidade da auga da villa de Pontevedra. De feito, segundo este colectivo, a auga da Boa Vila é similar á embotellada. A calidade de auga de Pontevedra é boa, é unha auga de moi débil mineralización, moi similar á auga embotellada. No estudo realizado polo Observatorio PO2 constátase tamén que ningún dos puntos de captación de auga da cidade, é dicir, nin o encoro de Pontillón nin o río Lérez, presentaron ningún problema de abastecemento ao longo do 2019. Ademais, segundo este colectivo, máis do 83% da poboación conta con acceso á rede municipal de abastecemento e o consumo por habitante sitúase en 114 litros por persoa ao día. Ademais, os prezos tanto de abastecemento como de saneamento mantivéronse estables nos últimos 3 anos. A cidade, digamos, creo que pode presumir en este indicador porque esos casi 114 litros, digamos, o resto das cidades ou media galega son 24 litros máis. Entón, estamos tamén esa idea de o aforro o máis posible deste elemento que é importante para a calidade de vida e para a calidade medioambiental. O Observatorio PO2 tamén analizou a calidade do aire de Pontevedra e chegou á conclusión de que a cidade de Lérez cumpre coas directrices da OMS. Pontevedra cuenta con más de 310 días en los que la calidad del aire es buena o muy buena, o sea, buena o moderada con la nomenclatura de esa clasificación. Esos son los dos mejores rangos posibles. No habiendo ningún día en el que la calidad del aire sea peligrosa o muy poco saludable, que serían los dos rangos de peor calidad. No hubo ningún día en 2019 en ese rango. Con estes datos sobre a mesa, Anabel Gulías quiso manifestar a satisfacción por parte do goberno local. Estamos moi satisfeitos coa avaliación que facemos tanto destes dous primeiros indicadores, tanto da auga como da calidade ambiental. Resaltar que os datos proveñen dos medidores de Campo Longo, que, como sabedes, aínda é unha zona na que queda tráfico a motor. Estamos seguros que, comparados esos datos nunha zona netamente peonil ou unha plataforma única, pois seguramente teríamos aínda máis, se caben, mellores resultados.